Neste ano 2022 dase unha serie de condicións que provocan que desde a CIG Ensino califiquemos a situación como, primeiro, evidentemente, como algo absolutamente excepcional e novidoso, pero tamén ao mesmo tempo como un momento dunha lea impresionante, dunha confusión moi grande ao respecto do que acontece nos procesos selectivos do ensino público. E dáse unha situación excepcional porque, por primeira vez, primeiro, vai existir unha lei que se denomina de reducción da temporalidade, en donde se identifica con total e absoluta claridade que procesos selectivos se teñen que realizar para as prazas de estabilización e, ademais, identificando moi claramente que prazas poden sair eses procesos e con que condicións. Mas, ao mesmo tempo, tamén é certo que iso coincide con os procesos ordinarios de oposición. É, polo tanto, un momento que dá lugar a unha confusión importante, unha confusión moitas veces interesada e que, desde logo, desde a CIG Ensino entendemos que é importantísimo aclarar e, sobre todo, dar todo tipo de información ao respecto. Outra das cuestións fundamentais e novidosas deste ano 2022 é que, por primeira e única vez, se vai poder acceder ao ensino público mediante un sistema de concurso de méritos, un sistema que aparece precisamente nunha lei de ámbito estatal e que obriga a facelo desta maneira, non? Pero claro, un ano 2022 no que van coincidir 3 ofertas públicas de emprego diferentes e 3 convocatorias de procesos selectivos diferentes, o cal é obvio que provoca que haxa moita confusión e desinformación sobre como vai ser o acceso á función pública docente durante este ano 2022. Chegamos a esta situación despois de que desde o ano 2010 se impuxeran por vez primeira no Estado español as tasas de reposición no ensino público. Esas tasas de reposición provocaron que se disparase o número de persoal interino en todo o Estado, aínda que, evidentemente, con diferenzas nas diferentes comunidades autónomas en función da tasa anterior. Hai que ter en conta, por exemplo, que aquí a tasa de interinidade que se encontra Feijóo cando chega ao poder no ano 2009 é unha tasa moi baixa porque proviña dunhas oposicións con moitísima oferta entre os anos 2007 e 2009. Non así noutras comunidades autónomas onde a tasa de interinidade xa era naquele momento elevada. Pero a imposición das tasas de reposición a partir do ano 2010 o que provoca é que non se convocasen todas as prazas que se tiñan que convocar, por tanto dispárase aínda máis as tasas de interinidade. Eso pasa en educación, pasa na sanidade e pasa en todos os ámbitos da administración pública. E, por tanto, chegan xa as primeiras sentenzas, neste caso do Tribunal de Xustiza da Unión Europea, do Tribunal de Luxemburgo, en donde se comeza a identificar claramente o abuso da temporalidade no conxunto das administracións públicas, aínda que entre elas hai moitas diferenzas. A Lei 20/2021, denominada de reducción da temporalidade, nace precisamente de dous factores que temos que ter en conta. Un é precisamente todo o que é esa xurisprudencia que vai asentando claramente o concepto de abuso de temporalidade e outro é un acordo sindical pactado entre 3 sindicatos estatais e o Goberno do Estado que, desde o noso punto de vista, é absolutamente inasumible e que despois se veu modificado sustancialmente no Congreso dos Diputados polos pactos para modificalo totalmente, porque o acordo en sí era un acordo pésimo. Polo tanto, digamos que temos unha situación que parte dunha mala organización dos recursos humanos por parte das administracións, coa imposición de tasas de reposición, duns acordos sindicais que atan, aínda que despois se modifican no Congreso dos Deputados, e, evidentemente, de todo que é unha xurisprudencia que indica e identifica que hai abuso de temporalidade, mas en ningún caso decide como se debe afrontar ese abuso de temporalidade, algo que queda nas mans tanto dos xulgados como das administracións públicas do Estado español. O profesorado galego está dobremente atado pola legislación e polas normas estatais. Estamos atados, evidentemente, como profesorado, en primeiro lugar, porque as condicións dos procesos selectivos que se teñen que producir este ano veñen fixados por unha lei que está pensada para o conxunto das administracións públicas e non está pensada para a realidade do profesorado.
E, por outro lado, como galegos e galegas estamos atados porque a adaptación desa lei de ámbito xeral ao sistema educativo ven fixado por un Real Decreto que impón o Ministerio de Educación. É curioso que sexa o Ministerio de Educación quen ten as competencias para lexislar todo o que é o ingreso e acceso na función pública docente, cando despois na práctica só as pode exercer sobre o profesorado de Ceuta e Melilla. Que mínimo que houvese con un consenso, un acordo, cando menos mayoritario, do conxunto das comunidades autónomas e do propio Ministerio para negociar posteriormente cas organizacións sindicais que temos representación nesa mesa docente estatal o que debe ser o marco de ingreso na función pública docente. Ese Real Decreto, que é o que o Ministerio de Educación presenta ás organizacións sindicais da mesa docente estatal en decembro do ano pasado, do ano 21, é un Real Decreto que se nos presentou con moi poucas horas de antelación, con moi pouca intención de chegar a acordos coas organizacións sindicais. Tamén sabemos que non houve intención por parte do Ministerio de chegar a acordos coas comunidades autónomas e o certo é que houve unha imposición unilateral do que é o corpo e estrutura básica de como se van a desenvolver as oposicións durante o 22, 23 e 24. É certo que houve algunhas achegas por parte da CIGA Ensino que se tiveron en conta e que melloran sobre todo a parte do baremo, pero a estrutura central e as propostas principais que achegamos non foron tidas en conta. O marco restrictivo estatal, tanto a Lei 2021 como a modificación do Real Decreto de Ingreso na Función Pública Docente, lévanos a que durante os cursos 22, 23 e 24 van a coexistir tres sistemas de acceso e ingreso na función pública totalmente diferentes. Un sistema, digamos, de oposición, concurso de oposición ordinario en función do que regula actualmente o Real Decreto, un sistema de concurso excepcional que por primeira e única vez se vai dar para ingresar na función pública e un sistema transitorio de concurso-oposición extraordinario. Como xa sabedes, o sistema de concurso-oposición ordinario, ese que está xa convocado para este verán, para xuño do ano 22, e que segue o único sistema que neste momento se podía convocar, porque é o único en vigor, non? E é, digamos, o que está regulado con carácter ordinario no Real Decreto 276. Ese sistema foi un sistema que o Ministerio non tivo a ben considerar a súa reforma na propia reunión da mesa docente e que a CIGA Ensino foi a única organización que entendeu que tamén se debía negociar para introducir melloras importantes nel. O segundo sistema que imos ter neste propio ano 2022 e que é o concurso excepcional require que nos paremos un pouco máis nel. O concurso excepcional, como temos dito xa en numerosas asambleas e charlas informativas, é evidentemente a principal novidade que se produce na Lei 2021 e, por suposto, no Real Decreto, publíquese cando se publique. É un sistema onde por primeira vez se accederá á función pública mediante un concurso de méritos sen fase de oposición. Desde a perspectiva da CIGA Ensino, o concurso de méritos ten uns riscos importantes que hai que ter presentes e que non é o modelo que a CIGA Ensino defendeu históricamente como un modelo extraordinario para dar resposta ao abuso da temporalidade. En todo caso, é o sistema que está implantado legalmente, é o sistema que vai existir e este sistema evidentemente vai estar supeditado a uns criterios que na propia lei se identifican con claridade, que é que deben saír a este concurso de méritos excepcional todas aquelas prazas ocupadas por persoal temporal dende xaneiro do ano 2016. E aquí é onde se introduce un dos principais factores de dúbida sobre cal vai ser a dimensión dese proceso selectivo, dese concurso. Por iso a CIGA Ensino fixo especial fincapé na mesa sectorial galega en determinar canto antes cales son os criterios que van determinar cantas prazas se van ofertar. Porque, evidentemente, o resultado dese concurso, o respecto de todas aquelas persoas que a día de hoxe levan moitos anos de interinas, ocupando postos temporais, vai estar en función de se hai unha oferta ampla ou non hai. E o criterio único que se fixa na lei, ese criterio de
prazas ocupadas temporalmente dende antes de xaneiro do 16 é un criterio insuficiente porque, a diferenza da Administración Xeral, por exemplo, no ensino público non temos o que se denomina unha relación de postos de traballo, unha RPT, que é un sistema, digamos, relativamente doado de identificar cales son as prazas que son vacantes, que son estructurais e nas que non hai ningunha dúbida de que deben sair un sistema de concurso. No noso caso non é así, nós temos cadros de persoal, é difícil identificar moitas veces as prazas e o criterio que se empregue por parte da Administración, o criterio que lle propoña as organizacións sindicais vai ser determinante. Desde o punto de vista da CIGA Ensino, ese vai ser o principal factor á hora de identificar se realmente o concurso vai dar unha solución, polo menos a caída, ao problema que temos de inestabilidade laboral no ensino público galego ou non vai servir para ese cometido. É importante ter en conta que no concurso excepcional poderá participar todo o mundo, non é un concurso restringido, e non o é porque toda a xurisprudencia do Tribunal Constitucional impide que se podan facer oposicións ou concursos restringidos. Por tanto este proceso do concurso excepcional como a calquera outro, todas as persoas teñan traballado ou non teñan traballado no ensino público van poder presentarse. E a realidade do concurso, tendo en conta precisamente as ataduras ás que moitas veces facemos referencia desde a CIGA Ensino do que é a normativa estatal, ten un risco enorme. E o risco enorme é que aquí serán procesos de concursos excepcionais en todas as comunidades autónomas e, polo tanto, podría producirse entre todas elas un efecto chamada importantísimo, de tal maneira que calquera persoa poderá presentarse sempre cando cumpla os requisitos de titulación requeridos a calquera concurso excepcional convoqueo calquera comunidade autónoma. Por iso, evidentemente, é fundamental que haxa, como a CIGA Ensino demandou e será unha condición sine qua non para nós, que haxa un perfil lingüístico para poder acceder a esas plazas que, polo tanto, só se poda presentar a elas quen, ademais da titulación académica requerida, teña tamén un nivel de Cerga 4, que é o nivel que a día de hoxe se exixe para ingresar na función pública docente. Outra das cuestións fundamentais que hai que ter en conta no concurso excepcional e que supón un cambio moi importante tamén no que é o baremo ao respecto do que viña sendo habitual nos procesos anteriores de concurso-oposición, mesmo no actual, ordinario deste ano, é que se prima a puntuación pola especialidade. Esta puntuación por especialidade, que é certo que foi unha proposta do Ministerio, mas tamén era unha proposta que xa tiña previsto presentar a CIGA Ensino, e aquí houve coincidencia, hai que ter en conta polo seguinte motivo. Habitualmente, nos concursos oposicións ao ensino público, a puntuación faise indistintamente ao corpo no que prestases servizos. Mais agora, como a idea que está clara detrás de todos estes procesos extraordinarios é primar a antigüedade que se teña no traballo no ensino público, é obvio que ese proceso de chamada, de avalancha de solicitudes que se poderían presentar, podería levar a que, evidentemente, houbera unha competencia enorme e desproporcionada de xente que participaría en todas e cada unha das especialidades as que pudese presentarse, porque, digamos que a normativa, os requisitos académicos son básicos, non? De ter un grao en primaria ou infantil no corpo de mestres ou ter unha licenciatura, grao ou, en algúns casos, diplomatura para o corpo de secundaria. Polo tanto, hai que entender que a puntuación que se dá especificamente ao ter impartido docencia na especialidade nace dai. O curioso foi que o propio Ministerio de Educación pretendeu inicialmente que só se puntuase esa especialidade, sen ter en conta unha realidade que todos e todos coñecemos, e é que, por exemplo, no corpo de mestres hai moitas compañeiras que pertencen a varias listas e, por tanto, teñen impartido docencia en moitas delas, co cal, se só se puntuase unha especialidade, aquela que te presentas, evidentemente sería algo discriminatorio con todo aquel tempo que levas traballado noutras especialidades. E iso, evidentemente, tamén pasa con casos de xente, compañeros e compañeiros, que imparten docencia en diferentes corpos. É obvio que se ten que primar a propia especialidade que te presentas na oposición, mas tamén é obvio que hai que ter en conta o resto da túa experiencia docente. Mas este ano 2022 non vai haber só unha oposición, un concurso de oposición ordinario, non vai haber só un concurso excepcional, senón que tamén ten que haber obrigatoriamente un concurso oposición extraordinario. E este sistema de acceso tamén está
regulado na Lei de Reducción da Temporalidade e tamén se recolle evidentemente no Real Decreto de Ingreso e Acceso. E este concurso oposición extraordinario ten ademais tamén que aprobarse nas mesmas datas que o concurso excepcional, isto é, ten que publicarse a oferta pública no mes de xuño e ten que publicarse a convocatoria dentro do ano natural do 2022. A diferenza do concurso no que teñen que sair as prazas ocupadas temporalmente con anterioridade a 1 de xaneiro de 2016, no concurso oposición extraordinario deben sair aquelas prazas tamén temporais ocupadas dende antes de xaneiro do ano 18. Obviamente van ser moitas menos prazas que as anteriores, que as do concurso, mas deben convocarse obrigatoriamente neste ano 2022. Unha das cuestións que precisamente presenta máis dúbidas sobre esa acumulación das prazas deste concurso oposición extraordinario xunto coas prazas, digamos, de reposición ordinaria, é dicir, das prazas de xubilación deste ano 2022, é esa confluencia de todas estas plazas nun único proceso, que, como digo, tería lugar no ano 23. O Real Decreto que fai é aplicar o mesmo sistema de ingreso, por tanto, o mesmo sistema de probas para todas as prazas, sexan de reposición ou sexan de estabilización. E ese é precisamente un dos principais temas a debate sobre o Real Decreto. De feito, a maioría, non todas, pero sí a maioría das comunidades autónomas decidiron adiantar as oposicións regulándoas mediante o sistema actual, o único en vigor neste momento, para as prazas de reposición. Co cal cabe esperar que aquelas comunidades autónomas que teñan aínda moitas prazas de estabilización de procesos anteriores, que é, na maioría dos casos, se limiten a esas prazas de estabilización para o ano que ven. No caso da Comunidade Autónoma Galega, no caso de Galiza, iso non vai poder ser así, porque aquí xa non quedan prazas de estabilización de anos anteriores. E, polo tanto, se o Real Decreto non se modifica, o que podemos agardar é que no ano 23 coincida unha convocatoria de oposicións na que se mesturen as prazas de reposición, é dicir, as xubilacións deste ano no que estamos, máis as prazas ocupadas temporalmente antes de xaneiro do 18. Eso sería no ano 23, con ese sistema, digamos, transitorio e extraordinario. No ano 24 sería de agardar que xa non quedaran esas prazas de estabilización e que se convocara tamén polo propio sistema extraordinario as prazas de xubilacións do ano seguinte. A pregunta fundamental en todo isto é: isto era o único sistema posible ou había outras alternativas? E a resposta é clara, había outras alternativas. E había alternativas claras. A CIGA Ensino leva defendendo desde hai décadas que cando se producen porcentaxes elevadas de interinidade hai que darlle solución mediante vías extraordinarias. E a vía extraordinaria pola que sempre apostou este sindicato é o que nós denominamos a doble vía de acceso diferenciada, que é unha vía que hai que dicilo, porque é importante sabelo, que todas as organizacións sindicais do ámbito do Estado na mesa do Ministerio e o propio Ministerio de Educación, tanto este como ministerios anteriores, sempre nos daban unha única resposta á nosa proposta. A vosa proposta é ilegal. As mentiras teñen as partas curtas. Agora o que estamos observando é que, aínda que o modelo que se vai presentar este ano, que se vai desenvolver este ano, non é o que a CIGA Ensino defende, sí que é, sin embargo, un sistema de doble vía, aínda que non é a nosa proposta. Por tanto, legal era, había evidentemente que facer unha norma con rango de lei que evidentemente provocase un sistema extraordinario como o que agora se vai presentar. Mais, que era o que propoñía a CIGA Ensino para desenvolver, desde o noso punto de vista, dunha maneira máis acaída todo este proceso de consolidación de postos de traballo? A CIGA Ensino defende sempre un sistema de acceso diferenciado coas seguintes características. E hai que ter en conta que todo o que vou comentar agora sería perfectamente legal, simplemente coa modificación dunha norma de rango de lei como se veu de producir en decembro do ano 2022. Primeiro, identificar con claridade prazas ocupadas temporalmente. Non estamos de acordo coa idea de que se regule un prazo temporal do ano 2016. Nos entendíamos que todas as prazas que leven ocupadas máis de 3 anos deberían ir a un lote de prazas ocupadas temporalmente e estas prazas darían lugar a un sistema o cal evidentemente se podería presentar todo o mundo, non sería un sistema restringido. Os sistemas restringidos están, como comentamos con anterioridade, vetados polo Tribunal Constitucional e nós queremos facer sempre propostas que sexan claramente legais
e que dean resposta, polo menos baixo o noso punto de vista, aos problemas que ten actualmente o profesorado do sistema público. Sería, polo tanto, un sistema de concurso-oposición, non de concurso, polos problemas precisamente que ten o concurso, mas sería un sistema en donde clarísimamente primase o concurso sobre a oposición, en donde a oposición fose, digamos, o máis light posible, e que claramente estivera pensado para beneficiar e para primar aquel profesorado que leva anos traballando no ensino público. Outro sistema en paralelo e simultáneo a este sería aquel que tería as prazas de reposición. As prazas de reposición, que son as prazas de xubilación e que todos os anos se veñen producindo nesta última época, pois entre 1.300 e 900 prazas de xubilación e que por un estudo que publicamos recentemente na Cigansino con datos oficiais da Consellería sabemos que nos próximos anos esas cifras máis ou menos se van ir mantendo, por lo tanto vai a seguir habendo durante todos estes anos unhas prazas elevadas de xubilación porque estamos precisamente nun momento no que unha parte fundamental do profesorado, máis do 25%, se vai xubilar nos próximos 5, 6 anos. Por lo tanto, estas prazas irían a un sistema en donde primaría a oposición sobre o concurso, en donde claramente se estaría buscando que esa fase de oposición fose, evidentemente, a determinante, e, polo tanto, estaríamos observando como simultaneamente se ofertarían eses dous procesos selectivos, en donde a xente, en función dos seus intereses, en función da súa realidade, se traballaron longamente no ensino público, se son persoas sustitutas e interinas que levan pouco tempo traballando, ou se son persoas que remataron os seus estudos e que nunca traballaron no ensino público, optarían por aquela vía, por aquel sistema que mellor os favorecese. A pregunta que seguramente todos nos podemos facer neste momento é: vendo o que acaba de pasar coa aprobación desta lei, na que de facto se introduce un sistema extraordinario de concurso, un sistema, digamos, de doble vía, que non é o que defende a Cigansino, mas é un sistema que identifica prazas diferentes e sistemas diferentes, a gran pregunta que nos temos que facer é: por que os sindicatos estatais, durante todos estes anos, cada vez que negociaron o que eles denominaban pactos de estabilidade, nunca se lles pasou pola cabeza atender nin o máis mínimo as propostas que desde a Cigansino facíamos para ter un sistema diferenciado que claramente levase a dar unha solución ao problema enorme que hai de interinidade media no conxunto do Estado, moito máis elevada, é certo, noutras comunidades que no noso país, mas en todo caso, como puidemos observar nestes últimos procesos selectivos, tanto agora no 2018 como no 2019 e no 2021, era un sistema que, desde logo, non estaba pensado para nada, para dar solución a un problema que era exactamente o mesmo, porque o problema das tasas de interinidade que temos hoxe é exactamente o mesmo que o que había no conxunto do Estado hai 3 anos. E hai 3 anos pactouse un sistema que, evidentemente, non deu solución, sino que agravou a situación do conxunto do profesorado interino no ámbito do Estado, con índices elevadísimos nalgúns países, como Cataluña, o País Valenciano, o Euskadi, en donde superan o 40% da interinidade e con cifras moito máis reducidas no noso país, porque se arrancaba dunha situación previa, que parte xa do ano 2009, con tasas moi reducidas de interinidade, que naquele momento chegaran a baixar ao 5% e que coa crise se dispararon ao 14-15%. Por lo tanto, a realidade e a pregunta que todos se nos pasa pola cabeza é: por que as medidas, aínda non sendo as que propón a Cigansino, pero que se implantan este curso, por que non se implantaron hai 3, 4, 5 ou 6 anos se os índices de interinidade eran os mesmos que hai actualmente? Esa é unha pregunta a que evidentemente deben contestar aqueles sindicatos que, desde o noso punto de vista, vergonzosamente deron o seu beneplácito a todos e cada un dos acordos que lle puxeron por diante nas mesas de negociación de Madrid. Unha cuestión fundamental e central para Cigansino e que nos levou a mostrar o noso desacordo
coa proposta de oposicións deste ano da Consellería de Educación na Mesa Sectorial Galega foi precisamente a decisión unilateral da Consellería de impedir unha negociación conxunta e simultánea destes tres procesos selectivos que se teñen que producir no ano 2022, da oposición ordinaria, do concurso excepcional e do concurso oposición extraordinario. O feito de que se negasen a poñer encima da mesa os criterios de todas e cada unha das prazas, os criterios de cada unha dos tres sistemas selectivos, eso é evidentemente un hándicap para Cigansino que non estamos dispostos a consentir. É fundamental poñer encima da mesa cales van ser as prazas que se van convocar en todos e cada un dos procesos. E desde ese punto de vista, nós na propia mesa sectorial solicitamos a Consellería que a convocatoria do que é o concurso oposición ordinario deste ano puidese non ser con todas as prazas da acumulación das ofertas do 21 e 22 e que parte ou todas das prazas do 22 que se puidesen trasladar ao ano 23 para ter en conta, evidentemente, tamén os resultados dos procesos de concurso excepcional e de concurso oposición extraordinario. A Consellería unilateralmente decidiu que iso non se ia facer así, que se convocaban todas as prazas polo sistema deste ano 2022, polo sistema ordinario, e nos entendemos que desde ese punto de vista non se está actuando correctamente e non se está actuando con cautela ao respecto do que poda acontecer con todas as prazas do concurso excepcional e do concurso oposición extraordinario. Esa cautela que a Cigansino lle pedía a Administración para que parte das prazas ou todas as prazas da oferta pública do 2022 se pudesen convocar no 23, sí que tivo presente, curiosamente, a Consellería para as prazas do corpo de profesorado técnico de FP ou para non levar ao 120% a oferta de taxa de reposición deste ano. Esa taxa do 120% podía levar a que se convocasen aínda neste ano 2022 máis prazas polo sistema ordinario das que estaban previsto. A Consellería, mesmo na mesa sectorial, recoñeceu que se limitaba ao 100% das prazas de reposición, esas 900 e pico que se acumulan ás do ano anterior, precisamente porque quería agardar ao resultado dos procesos de concurso excepcional e de concurso oposición extraordinario. Pois ben, tendo en conta ese criterio, a Cigansino entendía que esa cautela se debía extender a todas as prazas. O respecto precisamente do que acontece co profesorado técnico de FP é importante coñecer precisamente por todo o que é tamén novidoso para o sector do profesorado de FP que as prazas non se van a presentar nesta oposición porque se agarda a que se publique a Lei Orgánica de FP que está previsto que se aprobe no Senado no mes de febreiro. A partir de aí é importante que se coñeza que todo o profesorado que actualmente forma parte deste corpo, do profesorado técnico de FP, a partir da entrada en vigor da nova lei, pasará a ser ou ben do corpo de secundaria ou ben dun novo corpo que se denomina profesorados especialistas de sectores singulares da formación profesional e que, en función de como está redactado actualmente unha serie de disposicións adicionais e de artigos na Lei Orgánica de Formación Profesional, os méritos que teñan, é dicir, o tempo traballado no corpo extinguido de profesorado técnico FP serán tidos en conta tamén na puntuación dos novos corpos de profesorado de ensino secundaria e profesorado especialista. Iso é algo fundamental e iso é un cambio que se introduciu precisamente na lei de FP logo de reiteradas demandas e propostas da Cigansino ante o Ministerio, porque inicialmente, como seguramente todas e todos os profes de FP sabedes, o que pretendía a lei era anular un corpo e deixar tirado a un montón, a unha morea de profesorado interino que incluso en algúns casos podría quedar sen posibilidades de acceder ao ensino público, cousa que agora xa sabemos non vai suceder. A modo de conclusión, partimos dunhas normas estatais que, ao fin e ao cabo, son unhas cartas marcadas, unha limitación á nosa capacidade como galegos e galegas, como profesorado, para dar unha resposta á caída, unha resposta á situación que atravesa aquí o profesorado interino e a todas aquelas persoas que aspiran a traballar no ensino público galego. Hai unha cuestión que é fundamental, que é que hai que respetar o dereito ao traballo, o dereito a acceder ao ensino público a todas as persoas, a todas, desde aquelas persoas que aspiran por primeira vez
a presentarse unhas oposicións e a ser docentes, aquelas persoas que levan poucos anos traballando na función pública, facendo sustitucións, e desde logo a todas aquelas persoas, a todos aqueles compañeros e compañeiras que levan anos nunha situación de precariedade e para quen, desde logo, desde a CIGA Ensino entendemos que hai que dar unha resposta acaída, unha resposta extraordinaria que pense precisamente nas persoas e non nas prazas. Pensar nas persoas implica que as propostas que fagamos, tanto desde o ámbito sindical como tamén desde o ámbito dos gobernos, deben atender precisamente as expectativas e as necesidades que as persoas teñen. Non hai que pensar nas prazas que se ocupan, hai que pensar naquelas compañeras e compañeiros que teñen, evidentemente, detrás de sí unha longa experiencia no ensino público e que deben ser tidas en consideración. Pensar nas persoas tamén implica que hai que ter en conta nos procesos selectivos, en como se determinan as plazas, a toda unha cantidade impresionante de xente que vai acceder por primeira vez ao sistema educativo ou que leva pouco tempo traballando nel. Como sindicato de clase, temos que ter moi claro que as respostas que deamos son, evidentemente, en función das necesidades de cada quen, pero partindo do principio básico de que todas e todos temos dereito ao traballo e que temos que dignificar a nosa profesión e que temos que dar un respaldo enorme a todas aquelas compañeras que, evidentemente, durante estes anos traballaron incansablemente no ensino público.